A situación das nosas praias xa non é unha mala racha, é un asedio violento. Bandas organizadas de furtivos están esquilmando o pouco marisco que nos queda. Non só rouban o noso sustento, senón que insultan e amenazan a quen tenta por coidar da nosa ría. Dende a Cofradía da Pobra dixemos basta. Acabamos de ordenar aos nosos xuristas que vayan pola vía penal. Non haberá máis denuncia administrativa. Quen furtive na Pobra enfrentarás a penas de prisión. Pedímoslle aos veciños e á hostelería que non sexan cómplices comprando marisco ilegal. Grazas de corazón á Policía Local e á Garda Civil polo apoio diario que nos están dando. E facemos un chamamento urxente á conselleira do Mar, Marta Villaverde. Necesitamos ao Servicio de Gardacostas e a Policía Autonómica xa nas nosas praias. Sen un plan de repoboación e seguridade inmediato, esta pode ser a estocada final da nosa centenaria cofradía. O noso mar non se rende, pero necesitamos axuda.